que nós teñamos constancia, tampouco sabemos de que, ou a día de hoxe, pola documentación que existe, de que houbera mortes na illa de San Simón, salvo abusos do director daquel momento, do director da prisión, que foi pasado polo coitelo. O mesmo director da prisión porque trataba mal os presos. Creo que é necesario ter en conta o pasado para que as cousas non se volvan repetir. E nós tamén entendemos que é imprescindible que os poderes públicos, a través das diferentes administracións, leven a cabo políticas públicas para, como dicía antes, o coñecemento da historia. O coñecemento da historia que tamén lle falla a vostede e a outros deputados do Partido Popular, porque son continuas as incongruencias que din non en relación a este sentido, as inexactitudes de moitos relatos históricos como a que fixo vostede en relación a que non existiu ningún tipo de fusilamento na illa de San Simón.